eso. Tú no quieres brigar. O Festival Artificial celebra este ano a súa 16ª edición. Será o vindeiro sábado, día 3 de setembro, na contorna da Praza da Madalena, en Rivadavia. Nesta edición, volta á ubicación orixinal, que por mor da COVID-19 tivera que mudar a Alameda da Vila. Esta xornada terá lugar 7 concertos ao longo de todo o día. Tamén regresa o Mercado das Sementes nos soportais da praza. As bandas portuguesas acaparan boa parte do cartel, cos divertidos Unsafe Space Garden, o garaxe de Gator de Alligator ou Grand Chan, a medio camiño entre o pop psicodélico e o post-punk. Tamén haberá unha importante presenza galega cos multidisciplinares Bifana, Fillas da Casandra e os locais Todas as Batallas Perdidas. Completa o cartel a banda madrileña Spinelli. O festival ten por obxectivo o achegamento de propostas culturais de vangarda ao medio rural. A súa vez, e por terceiro ano consecutivo, inda que é gratuito, establecese unha entrada solidaria que consiste nunha doazón de alimentos non perecedoiros en colaboración con Cruz Vermella. O Artificial é un dos 100 proxectos culturais seleccionados dentro do Banco de Boas Prácticas de Xestión Cultural elaborado pola Asociación Galega de Profesionais da Xestión Cultural, destacando a súa importancia por achegar ao medio rural a través do traballo asociativo o mellor da escena cultural alternativa.